parece que hasta se me pon a carne de geliña, que non estou non recordando como o primeiro día, muller. Dios mío, que non pase outra vez eso. Non pensaba no que estaba pasando, senón na unidade que había ali, Dios mío. Que lucha hubo naqueles días, Unha cousa ata que saca outra. E entón púxeme polo mar xa hai 5 anos. E, bueno, é como te digo, aprendín a nadar así un pouquiño, quitei no meu cursillo, quitei no de patrón ou de motorista. E onde traballas ben é no verán. O verán aproveitase ben, eh? Claro. Ainda se había de aproveitar todos os días, porque hai veces que o sábado e o domingo. Cento e pico, entre aquí e Camelle pode chegar aos 200. É unha vida dura, pero me gusta-me tamén. Hai veces que non, pero hai veces que me gusta. Se no verano é che como é que vai dar con moidas vós branear. A Costa da Morte seguen a chegar grandes masas de chapapote que cobren praias e coídos desa zona do litoral. Nalgúnas delas, o fuel chega a cadar máis de medio metro de espesor. Ali atópase Xandra Tedín. Boa tarde, contanos, Xandra, que atopaches nese percorrido? Pois aquí a Costa da Morte non deixan de chegar toneladas de fuel. Aquí, como vedes, estamos na praia dos Coídos, no centro de Muxía, e aínda non se recuperou a normalidade. Pero esta mañá os puntos máis críticos foron, sen dúbida, Cabo Touriñán, en Muxía, e Areais como Deleis. Tamén é grave a situación en Cabo Vilán e en Camelle. Un mes despois da chegada da primeira marea negra quixemos volver a Camelle. A vontade dos mariñeiros medra o tempo que empeora a situación. Acompañámonos a Topelouro de atrás de Arou. 2 kilómetros camiñando entre o Toso e a Lama descúbrennos un dos puntos máis negros da Costa da Morte. Veciños de Camelle, Arou e Santa Mariña retiran sen descanso o fuel do coído. Case todos viñeron nas gamelas que agora levan o chapapote. A terceira marea negra parece non ter fin, porque cada día chega a estas costas máis chapapote e as pozas chegan ata 1 metro de profundidade. Xa quitamos agora máis de 20 baños. 20. E si que non sabemos se ven de aí de arriba e se ven do mar. Centos. Viñamos agora coas lanchas por mar. E había só, non sabes, galletas, que lle chamas galletas desas. Sí, pero non de comer, eh? Esta chalana é de meu irmán, do Pillo. Ei, estás ti? Esa é a nosa gemela. Onde estás ti? Ei. Ese é o meu, ajá. Mirando para aquí, póñese mirando para aquí. Ai, isto que está lá, dir que isto vai de mal en peor. Isto cada día vai a peor. É un desastre, meu filhinho está nos portos a tope. Vos ben o vedes, eh? Ai, expresaste como un... Non tes vergonza de nadie. Primeiro día que saliu o petróleo, nós a Santa Mariña estamos limpiando. Madre mía, pero mira que ben non enfocaste así, eh? Alabado Dios, como está aí, como estaba. Nepei. Cousa tan negro xa era, pero negro tamén fui abondo para nós, eh? Que nos quedou a nosa costiña perdida, mire pei, mi madre.
Todos os días era a mesma historia. Chegábamos abaixo con cara de pena, ganas de chorar máis que de rir, non tiñas nin ganas de falar. Nos anos que teño, eu non vi cousa para isto. Pero Germán tamén traballaba como un león, Germán, virando pedras, era o número 1, Moito traballaste, hombre. Ahora jubilou. Daqui imos pepenedeiros. Daqui pepenedeiros, ó. Vai fazer falta o ano que vem inteiro. É como é que não está amassando pão, é verdade. Bueno, é igual, o que máis dá, o pelouro de terra, o pelouro do caralho. Tranquilo, tranquilo, é o que estão dizendo eu. Era nos primeiros dias, já estava sempre toda nerviosa a ver esta desgracia. Miren, madre de Dios. E despois que ia nos baños ao mar, ai, mi madre querida. É que non me vía por onde andar, Dios mío. Ese no alemán. E aí no alemán me tía respeto tamén, E aí tamén xa unha boa pila de... E aí era moito que aí... Xa dixeron que o alemán que morrera con eso, coa pena do chapapote. Aquí hai unha mensaxe dunha rapaza de Traba de Laxe que conta que mans unha filla de un home que che trouxo desde Traba Camelle. E me acordo que a primeira vez que viñeches á miña casa tiñamos pescado frito e dixeches que era un pecado comer peixe. Entón miña nai douche 2 ovos estrelados. Nós acordámonos de ti, eu e a miña familia. Que Dios acolla a tua alma como acollerá dos outros. E manda moitos bicos. Non enchar moitos baños, Porque depois non hai que nos carrés. Claro que tira polo peito, moço. Tendes razón. Porque eso pesaba, Eso era un disparate que pesaba ese bicho. Aquí está moi vasto. A ver, espere. Baños. Fixo-se moito. Eu, como te estão dizendo, nunca na minha vida, nunca jamás, pensei em ver como estão vendo hoje a costa. Nunca na vida pensamos vê-lo nada. Põe-se-me a carne de galinha porque eu, já te digo, esse é um recuerdo bonito e triste. Pero quero dizer, para nós que o vivimos, gostaria-me que os meus netos, por exemplo, o viram, xa que non o presenciaron, pero que o viram así. É dicir, porque eu conté xa non xo creen o que vía. E vía que velo e presencialo como desgraciadamente nos tocou a nós. Pero é moi duro, Moi duro. O que pasa é que isto, eu penso, se Dios me axuda de enseñarlo aos meus netos, o que hai ainda. Porque hai coídos por aquí, por onde nós somos, hai coídos que vas a acóllelo como o primeiro día. Ti en algún momento pensaste que xa... Que xa acabáramos para sempre. Sí, eu a masa melloría, Nunca pensábamos de estar meriscando como estamos agora. Nunca na vida. Foi unha cousa que, eu non sei se é un ben ou mal,
despois ven o bo. Pero pensamos de nunca máis na vida a mariscar. E Dios axudou. Bueno, queres ver o pessoal ali no Pelouro, como está ali o Pelouro? Sí. Pois vamos a verlo, ven. Vamos a ser. Ei, Dudu, veña, ale. Para limpiar isto, trouxeron abriron as pistas esas para traer agua, para traer o material, claro, que lle fai falta. Pero vos, cando limpachedes aquí, non había pistas. Non pista nada, aquí non había pista ninguna, que nós tiñamos que vir unha vez por mar, outra vez viñamos aquí por terra, unha vez transportábase por terra hasta lá aquel porto, aí aquí traballamos máis de cerca dun mes, traballamos aquí. Si, un mes e un mar. Por onde che damos o chapapote aquí? Pois mira, aquí estaba esta altura, mira. A esta altura estaba isto, todo este nivel, aquí non se vían pedras ninguna. Estas pedras xa non se vían, todas estas pedras estaba todo tapado, mira a altura que non teñen, todo tapado. Isto parecía un campo como un campo de hockey. Era liso, todo liso, non vías máis que iso, as pedras estas todas tapadas, todo o que se ve aquí, non se vía unha pedra destas, nomás que había petróleo. E ti en algún momento pensastes que xa non ibas a ir máis ao Persebes? Ti sabe o que é, non é un home que toda a vida do mundo andando aos Persebes, se temos que estar como na Coruña esses 9 anos aí sin poder tocar a costa, onde vamos ir nós? Mi madre querida, nós xa acabo de decir, aquí en construcción non temos, empresas ten pouco, nós temos que traballar deste. Para marchar polo mundo, non todo o mundo está preparado para andar polo mundo. Aqui a zona cero, o que pasa é que lle deron unha mosía, sin ter, zona cero. E por que foi eso? Por que aquí non se saliu? Por que? Cuestión dos políticos. Aquí era horrible, aquí vías todo eso que vías no mar, era todo negro. Cando nos levantamos ás 9 da mañá, eso era todo negro. Musía zona cero. E aquí como era o conte? Aquí era, xa non era cero, este era rojo, que non era cero. Xa non era cero. Tuvamos que meter os nosos medios, meter embarcacións nosas, todo sin nada, en principio nada, non solos aí. Non tenín... Xa estades aquí. Que festa hai? Ui, a festa empeza ahora. Vai un calada. Veño o camión detrás. Ese coche que viene aí son detrás de aquí. Que está limpando aí. Que máis che gusta? Bueno, me gusta andar con motor, que é o que me gusta. Vale, Hoxe ven todo mundo para Capelo, viste? Bueno, Manuel. Que gente vai ver aquí. O Lolita, el Petróleo, Roquero, Chocolate, hasta un delito. Lá para Capelo. Hoxe ven todo mundo para Capelo, viste? Vai ativar. Onde está? Está! Arriba! Arriba!
A flota de Fisterra avistou nas últimas horas manchas de fuel fronte á costa e as praias de Carnota apareceron unha mañá máis cubertas dunha grosa capa deste hidrocarburo. Dende unha das praias deste concello coruñés ofrécenos máis información en directo Sandra Tedín. Boa tarde, Sandra. Boas tardes, pois moita tensión nestes momentos na Costa da Morte porque esas grandes manchas que durante a semana pasada estiveron ameazando esta costa xa están en riba de Fisterra. Neste momento hai unhas 20 embarcacións no mar loitando contra a marea negra. Según nos din os mariñeiros, son placas de fuel moi compactas, fragmentadas e tamén moi espesas, tanto que chegaron a cadar 1 metro de espesor. É por iso que os troeiros están rompendo e os mariñeiros están usando as horquillas para recoller o fuel. Están o levando ao muelle de Fisterra, sen descanso, descargan e volven outra vez ao mar a recoller máis fuel. Tardamos 1 hora en chegar dende o porto de Fisterra ata Punta Longa. Diante van os percebeiros coas súas planeadoras, a primeira liña do batallón contra o fuel. Con áncoras tentan arredar a mancha da costa, sempre co motor encendido, contrarrestando a forza das ondas que os empurra cara ás rochas. Nos ahora as lanchas estamos arrastrando para que os barcos aquí afora podan collelo. Esos son eu, sí. Hai medo a un fallo no motor ou a que as hélices prendan no fuel. Na retagarda traballan os naseiros, recollendo tamén manchas de chapapote moi espeso. Para acercarnos a terra había mar de fondo que era bastante peligroso. No, porque pode pasar calquer cousa que che mete, que che para o motor, e como estás moi cerca das rocas, calquer falliño, pumba. E nós ainda, claro, unhas lanchas destas ainda nos movíanos, pero un barco dese de madeira non. O barco de madeira se toca, acabou. Como sube aí o mar, mira. Non se vese embarcacións, mira. O mar tapa todo, mira, mira, mira. Tamén arriesgámonos algo demais. Mira yo! Oi, vai, Juan! Mira si Juan! Mira si Juan! Bueno, xa botar a sorte. Pero o que queremos é arrastrar para os barcos. Os barcos teñen 4 ou 5 containers cada un e beba, nós só temos un. A ver se traemos aquela que aquí hai menos corriente. Non botes a bordo, nada, me cago na vida, para aquele bobo, me cago na vida. Hostia. Cada boca, pero tengo que ficar externo. Mas tanto que ten, se ele cargado non manejo ben, Uf. Mira, para aí, que non será capaz de alquilar? A ver se vai para o fondo, pero se está mal, está ao revés, o claro diz que é unha bobada. Ven, que máis a prova, ven, está adentro. Mira aí. Ves, mira, agora íbamos arrastrando para atrás, non ves? Íbamos marcha atrás e levábamos na proa un cacho colgado. Nos queríamos sacala para fora, para despois cargar os barcos. Pero moitas veces, bueno, lográmoslo pouco a pouco, pero moitas veces non pía. Unhas veces, igual levábamos 1000 kilos, outras veces igual 500, pero sempre levábamos así para fora. Ese que é novo, como é? Antes estaba aí en terra, iba para o fondo, e agora sube, eu non sabemos como é. A ver, aí, ven, xa. Aí xa está remolcando aí. Está moi espeso, pero... É chocolate. Vai a faltar de terra. As lanchas nosas eran moito máis para eso mellores, porque estaban baixas, e subían mellor. Ves que eso aquelaban moito, a alzar, costaba moito traballo. E ti cando chegabas aquí a terra contabas a tua familia, eles... Eles, claro, eles que dirían o que lle dicíanos, porque era que estaba bastante mal. Bueno, nunca lle contamos que era moi peligroso, porque se lle contamos que era peligroso, igual non nos deixaban salir a muller, non? A muller, sí, sacábamos, collemos tanto, unha cousa outra, pero non lle dicíanos que pasábamos así peligros. Enseñarnos daquela como quedou a costa. Sí, pues sí, vamos, ojo. 34, 36, 38.
alá, hasta Porto de Moscas, ainda daqui a Mancha, non? Estas embarcacións que teñen, que dan marcha por tanta agua por riba, que dá moito. Non, quen calculaba tanto. Home, aunque anduvemos indo nun petrolero, pero pensamos que non levaba tanto. Dios mío, nós cando víamos por o mar, aquilo era moitas veces era desastroso ver manchas de non sei cantos toneladas iban aí, quen sabe o que había. 2 anos despois, ti como ves que está a costa? Pois, hombre, prácticamente así nas pedras de abaixo está limpo, agora só quedou arriba onde non chega o mar. Que o mar en onde chega agora fui lavando, pouco a pouco, pero arriba non, arriba ainda está, ainda queda, eso quen sabe hasta cando quedará. Pero para un pouco, no pueblo. Non se trata de olvidalo, pero volvemos á rutina de sempre. A mesma rutina, o mesmo traballo e tratando de esquecer eso. Ti queres olvidalo un pouco tamén, non? Por suposto. É unha cousa sobre a que non che gusta falar ou volver? Pois a verdade é que non. Que non che gusta? Non me gusta, non. É un tema desagradable. Non creíamos que chegara tanto acá o chapapote ese. No, hasta que o víamos día a día, que iba avanzando, que iba se acercando, que se iba acercando, entonces hubo que creerlo e tomar cartas no asunto, non? Como sacar mexillón, e xa había outros barcos que foran mirar se había ou non había. Descargábamos o mexillón aí sobre a Sonzo, así, e tira para o mar a buscar chapapote. Está no punto para desdoblarse. ¡Vámonos! ¡Estamos listos! Pues venga, sube. Temos que estar no sitio para saber que eso é verdad, que eso pasou. Por exemplo, eu acordome antes de que pasado de Prestige, ir á Coruña a ver, despois de 10 anos, a mirar o puente do Mar Egeo e dicir, pois mira, é verdad. Non te dar asimilado de que é verdad, ainda que o vexas pola tele ou que o vexas por donde sea, é verdad. E teste que dar de cuenta do que hai, do que pode chegar a pasar. As manchas de fuel espalladas pola costa galega seguen a súa deriva cara ao sur, empurradas polo vento. Agora mesmo continúan a chegar restos de alquitrán ás entradas das Rías Baixas. A praia da Lanzada, na ría de Pontevedra, recibiu xa o impacto do alquitrán. Os mariñeiros loitan sen descanso cos seus propios medios.
Boa tarde, iremos conectando en directo ao longo deste informativo con algunha das localidades onde se sigue con especial temor e incertidume a evolución dos acontecimentos. As peores previsións, como decíamos, estánse a cumprir. A marea negra se abarca dende Cedeira, como víamos antes ao principiar, ata o límite con Portugal. A preocupación céntrase agora no sur, nas Rías Baixas. No Porto de Guiño está a nosa compañeira Sandra Tedín. Boa tarde. Voltaron xa os barcos de pescadores que saíran a loitar contra o fuel. Que nos podes contar? Seguen faltando medios, seguen faltando contenedores, pero os mariscadores deste lado da ría non están dispostos a que a marea negra entre en Arousa. O fuel acumúlase por todo o peirao de Aguiño, en caixas proseu, en colectores do lixo ou en improvisadas piscinas feitas de area e plástico. Onte eran máis de 200 mariscadores, pero hoxe xa ninguén leva conta. O que non se bota ao mar en gamelas ou barcos bateeiros axuda en terra. Dende que abriu o día levan recollendo e carrexando fuel ao porto. Xa chegaron aquí a mañán, eran as 7:30, 8 menos cuarto, e todo o mundo organizamos aquí un pouquiño, mellor que onte, e repartíronse para Ribeira, máis para Cabo da Cruz e para Puebla. Están desesperados, saen co que teñen, cos seus trueiros, algún motor xa se picou e un mariñeiro tivo que ser trasladado a unha ambulancia por sufrir mareos. Levaba posto esta mascarilla. Os mariñeiros din que o chapapote queda pegado nela. Mascarillas que sean apropiadas para estos chollos, por si non O sea, isto é moi tóxico, dicen que non é tóxico, é moi tóxico. Entonces estamos sin medios, eu agora mesmo estou arreglada para traballar, pero é que non podo. Era a tensión en Ribeira, mentres os mariñeiros do Grove na cara sur da ría de Arousa. Sí, entonces eu supoño que para principio, bueno, moitos anos antes, que teñen que ver bueno, pois agora quería que virades comigo que grabamos con vos fai 2 anos e a ver, recordar un pouco e que pensades desas imaxes. Moi ben, de acordo, vamos. Bueno. Sí, está dentro, está. Desde logo que o espectáculo era desolador, Estos son de xente para traballar. E trouxeron máis ou...? No, aquí ninguén trae nada, aquí traen unha xente nada máis que ven para traballar, trae o que poden. Esta vez estamos limpando aquí porque é o que hai que limpar para cando veña 8 remesa para ter todo limpio, senón en vez de ser 2 anos sin cobrar imos estar 10. É a xente moi desesperada que non sabía o que iba a pasar, nin que facer, nin bidóns para salir outra vez a buscar máis. A xente moi nerviosa, moi desesperada. Nós hoxe non temos organización ningunha, estamos pedindo mascarillas para poder ir a traballar e non nos dan mascarillas. É que os barcos, nos tempos en que foi, tiñan que vir a plan de mexillón, pero viñan a plan de merda. Estaba todo cheo de merda, todo. Chegou hasta as casas, porque iba nos pés, claro. Hasta as casas. Este non molla de meloxo. Viñan os barcos a plan de mierda. Este é o noso barco, mira o noso barco. E só non levabas ese contenedor no barco? Sí, non había por máis. E ainda menos mal que había barcos que levaban contenedores pequenos para basura. É que o primeiro día destes de contenedores grandes de obras había nada. Que había ali en Meloxo? Non había nada. O primeiro día 2 ou 3. Aí está. Arriba. Dios, eso foi unha cacerolada de caralho. Vaya pesca. E traballamos todos. Claro, porque movías o barco e non dabas apuntado. Pero bueno, en manchas como esta sí que se cargaba la barca. Pero que
Cuidado que se cargaba a plan, metíase a grúa e viña a tope. E os das lanchas, cuidado que traballaron, Mira pai. Cuidado que traballaron e que encheron porquería. A chalana varada encima da pasta esa, que non. Coas mans, Cantas toneladas non habría. con caldeiros, con calquera cousa. Enchían a plan. Os das lanchas colleron piche, bueno, con calquera utensilio, hasta coas mans colleron piche. Coas mans. Mira pai. Coas mans. E así que traballaron e xogaron o físico nesas lanchas. Que non hai na popa. Que hai máis grande ainda. Hai máis mancha grande. Hasta botaron un redondo que era de viño. Sí, depósitos de poliéster. Había de todo, os usos de todo. Dios, que pejadas, se boca para entrarla para arriba, mira. Isto vai ser o marisco desta Navidad, marisco da Navidad. Cando estabas no mar a coller o piche, eso non se pensaba. Pensabas en cargar e sacar o máximo. Pero despois, ao parar e descansar, a cabeza tampouco descansaba. Pensabas que se acabaría a actividade dos mexillóns e demais que... Despois ao chegar ao muelle non había grúas tampouco para levantar o contenedor e poder descargalo. Nin había donde. É que era unha casa de locos, era unha impotencia. Víaste impotente, non? Porque ti querías salir a por máis, pero que non tiñas onde botalo. O muelle da Guiño xa foi primeiro en saturarse, en quedar colapsado. Despois o de Meloxo. Xuntarse o barco de todos lados, de Campados, da isla, de Vilanova. É que ti o primeiro día, Javier, cando chegastes a casa, que serían as 9 ou da noite, aos 10 esperando a descargar o barco. Desde as 4 ou 5. Veches 4 horas esperando? Ou máis. Sí. Había unha ringleira de barcos enorme. Sí. Había unha cola enorme para descargar. Querías volver a por máis, pero non podías. Un día trouxemos un contenedor moi rápido e despois fixemos un seguro viaxe. Tenes que entrar de popa! De popa! Que non pase outra. Se non me parece a min que vai a ser máis de lo mismo. Vale, Antonio. Así es como se cogió el chapapote. Ahí. ¿Qué he aprendido? Poco. Lo único que he aprendido que la administración nos dio la espalda y no nos apoyó lo que tenía que apoyar a la gente que trabajó y que no diga que los marineros que no trabajaron porque no fue verdad. Aí está fundido Bahía, un dos barcos que máis loitou para que Marea Negra non entrase na ría de Vigo. Foi unha pena moi grande, claro. Unha pena moi grande o que pasou co Bahía e non poder recuperar os corpos siquera, non? Para cada unha das familias darlle sepultura.
Unha das miradas obligatorias da mañán cando viñas para traballar, o primeiro era mirar a Sálvora, porque era por onde iban a entrar, sempre dicían, entra por Sálvora, e tú, mira para Sálvora. A mellor estabas traballando e bum, mira para Sálvora, e dixes tú, Dios mío, mi irmán. Estánnos informando de que está a 4 millas de Sálvora e cos ventos e coas mareas que fai, pois posiblemente hoxe a tarde pode entrar, dicíanos da asociación pola telefonía. Que barcos están dispuestos a que teñan cucharas, as cucharas chamámolle o que poden coller a mellor, non sei, 100 kilos ou así, unha cuchara grande de grúa. Quen ten cuchara no barco como para poder ir a recoller. O ver tantas embarcacións xuntas é como cando unha persona de pueblo vai a unha ciudad, que é o que máis lle chama a atención. Esos edificios, todo tan xunto, non? Como poden ver os edificios pegadiños todo, non? Pois eu sentime igual, porque vías planeadoras, todo xuntiño, todos traballando polo mismo. Para min era unha ciudad flotante, porque tanto podías ver unha embarcación a remos, porque había embarcacións a remos, como as planeadoras, como barcos grandes, como de todo. Me ibas acercando e decías, Dios mío, parece unha ciudad flotante, Dios mío. Ver fora, o mellor unhas, non sei, pero unhas 2.000 ou 3.000 personas aí fora, collendo cada un, eso foi increíble. Como decíamos todos, inda que sea, somos, non sei, 13.000 habitantes no Grove, 1 kilo cada un, son moitos kilos, Dios mío. E bueno, así foi, que fomos todos ao pouco, e fíxose, pero eu penso que foi... Porque, é que sei, somos... Non sei se somos os gallegos, somos que non somos. Somos unhas personas que traballamos para nós mesmos, non traballamos para o ben dunha cousa, traballamos para nós mesmos. En ese momento, ver a todos xuntos traballar para unha sola cousa era único, era ver mariñeiros, bateeiros, rastreiros, naseiros, puña a piel de galiña. A mí, desde logo, puxo a piel de galiña. E ver xente maior, chorar, xa só polo que podía pasar, e máis polo que estaban vendo. É moi drástico, foi unha lección que merecíamos, non tanto, non? Pero démonos de cuenta do que temos na ría, porque ahora mismo, pois, os mariñeiros mismo xa miran moito mal a calidade do marisco. E ainda hai algunha hora que di ojalá volver a pasar, pero cando din, empezas ya a calar a boca dicindo de sí, e ainda tes cara a decir ojalá volva a pasar. Por que? Porque cobrastes 3.000 euros, pero non miras que cobras 3.000 euros e dentro de 6 meses xa nos tes, e tes todo ese cheo do que tiñas que ter. Pero pagaron bastante ben, pero non é que paguen bastante ben. É o detalle do que vai vir despois. Ti tes 3.000 euros, vale, é bonito dicir teño 3.000 euros, por nada, pero é que sei, é o futuro que temos aí, non é outra cosa máis que eso. A nosa filla maior afectoulle porque cando pasou todo isto estaban en épocas de exámenes. Entonces, a nena, en canto chegábamos á casa, o pai ou eu, ela, bueno, debía de estar estudiando, pero ela non era capaz de concentrarse, estaba pendiente das noticias tamén. E, bueno, se ves que teus pais se derrumban, que é o teu pilar, non? Cando eres pequeno, non? Confías en teus pais e ves que se veñen abaixo e ves que o ven todo tan difícil. Pois imagínate unha nena de 15 anos, pois tamén, non? E sí que lle afectou os estudios, non hai que mo saque da cabeza. E as mentiras que se decían pola televisión e ti vías outra cousa, vivíalo, non? A realidade do asunto. Cando che estaban dicindo e asegurando de que non, que na Rías Baixas, na Ría de Arousa, que non iba a entrar. Ou como o conto de que eran uns hilillos de plastilina que se iban a solidificar, que decía o señor Rajoy. Non. Ou que o exército estaba desde o primeiro día. Que o exército estaba desde o primeiro día, mentira. Nin desde o primeiro, nin do segundo, sequera había un avión para dicirnos ide a tal lado, ide a tal outro, que está ali o fuego. Íbamos nós así a rumbo.
non se asumiu nada. Todo quedou como estaba, creo, non vin ningún cambio, nin unha dimisión. nada, nadie entonou a mea culpa, nin nada de nada, vamos, todo quedou como se aquí non pasara nada. Non vin ningún cambio, ao respecto. Merecía unha dimisión, Prestis? Sí, sí. Ministros, conselleiros, tiñan moito que rascar todos. Merecía. Un barco non se pode mandar así ao quinto pino, nin te podes lavar as mans. Os cargos lévanse coas súas cargas, po bo e po malo. Iso do plan de Galicia soname... A cuento chino, eu non vi nada, non vimos nada. Si fan as autovías é porque non as tiñemos. Ni máis ni menos. Si nos traen o AVE, non o tiñemos. Ni máis ni menos. Non había por que esperar a que pasara unha catástrofe desas para ter esas cousas. Así é. É de pena. Así é. Teño... Sí? Dame aí, Merio! Dame aí, só no gato. O donte si que era criminal, ves? Este é quetivo, chamámoslle noso quetivo, ves? Que é moi largo. Vémolo totalmente diferente, unha cousa un percebe largo, un color que non é o color aquel rojo que tiña. Falando do percebe que nos collemos arriba, do que hai polas pedras arriba. É un pouco máis quetivo que era antes. Antes era a mellor clase de percebe. O percebe notámoslo, pero aquí está meio delgado, meio flaco. Non sei se o plancton se o matou ou algo foi. Eso sí que non o sabemos. Preguntamos aos biólogos, diz que tampouco saben, ou non queren decirlo sobre do que é. Atrás, arriba, ahora.
Se volvese a encallar un barco como... Eu creo que pasaría igual. Porque eu non vexo tanta modernura eu aquí. Preparados aquí non estamos. Nesta costa aquí, esta costa era onde había que estar máis ben preparado, porque había que ter uns barcos como non temos, porque, por exemplo, aquí temporales estamos na cabeza, averías destas a cada momento. Si hoxe en día volvese a embarrancar que crees que pasaría? O mismo. Creo que estamos igual que naquele momento. Os medios e materiales, non creo que haxa máis medios para poder prevenir eso. Eu espero que non volva a pasar, porque o gobierno ahora mismo tuvo que ter unha gran lección como para saber que xogou con todo o pueblo, porque foi xogar. Nós esas 2 semanas estábamos esperando a que entrara. Pero eu que sei, eu digo por min mesmo, eu non digo por la maioría mellor. Pero eu penso que ahora mesmo chegara a pasar o mismo, e xa o primer día xa iríamos cos barcos, inda que fora a Fisterra e onde fora. Antes de que entrara todo para dentro, pois penso que ese mesmo día iríamos todos os barcos. Aprendeuse que todos xuntos podemos facer moitas cousas importantes. Comprobouse aí. Bueno, Santa, encantado. Igualmente. Cando que irades, aquí estamos. Moito gusto. Bueno, que vos vaya ben con todo. Moitas gracias. Con as bateas, vale? Igualmente, gracias. Chao. Veña, chao. Hasta outra.